resolución xudicial. Acaba de rematar o Nadal e estamos xa en tempo de entroido, polo menos na provincia de Ourense, a máis entroideira, levan xa meses preparando a festa das festas. E xa se senten as chocas nas aldeas. Apágase o Nadal e comeza o entroido. Non son imaxes de arquivo, foi esta mesma fin de semana en Castelo do Val. En Laza, os peliqueiros levan dende a noite vella quecendo coas chocas. Para nós o Nadal é un mero trámite. O importante é que chega o entroido. Despois de todo un ano esperando que chegue, pois, cuanto antes mellor. Este ano o entroido ven moi cedo, de festa en festa, non hai descanso. Salimos do Nadal e xa estamos aí no entroido, pero xa sabes como é, non hai problema ningún. Xa todo o mundo animado. Hai un ambiente moi grande. A xente anda faenada porque allá foi un campo de fútbol e restou moita xente porque están cosendo, preparando. Que yo digan a esta modista de Xinzo, cose de sol a sol para facer 500.000 de disfraces. Abrimos a xenda no mes de setembro e este ano no mes de outubro xa cerramos, porque este ano encima, como é tan pronto que cae tan pronto o entroido, pois xa está, é unha locura. A emoción xa se palpa e é que a conta atrás en Xinzo remata o 25 co petardazo e o fareleiro. Nas tendas non dan feito a quitar o de Nadal e poñer o de entroido. Dándonos prisa porque ya la gente se prepara, va comprando, tenemos que estar pero dándole caña mucho. É que as festas piden vésperas. Co bar que temos, pois temos que preparar almacén, preparar pedidos. Xa imos un pouco tarde, pero bueno, esperemos que poidamos facelo e disfrutar moito do noso entroido. Coas badaladas chegou xa o tempo de entroido, o máis agardado na provincia de Ourense.